En que equipo xogas? De que equipo eres? Son do Río Aveso Machinango. Iso cojona. E como se eres argentino, todo o mundo de Boca e de River. Eu se estivera en Argentina sería de Talleres de Córdoba, un equipo de currantes. E Río Aveso Machinango, a verdade é que me parece un nome maravilloso. Como ascendamos a alcaldesa hai que recibilos e saludamos desde o púlpito. Vamos a intentar pasar un rato agradable. Pero eu quixera facer énfasis, se me permitides un minuto, nunha persoa que era peón, unha persoa que nos deixou. De Vilalba, a velocista por excelencia que temos en Galicia, Adi Iglesias. Dúas medallas en Xogos Paralímpicos, un ouro, unha prata, dúas medallas de prata no Campeonato Mundial. A semana pasada, o seu último logro, foi campeón galega de 60 metros. En 60 metros fixo 7,65. A ver quen de vos en 60 metros fai 7,65. Hola, Adi. Hola, moi buenas noches. Bueno, temos espacio de abondo para facer un circuito de velocidade, non? Que? Que temos aquí un espazo de abondo para facer un circuito de velocidade. No, non chega para nada. No, a ti, os que somos lentos, sí. Os que vamos con freno de mano posto, sí. O noso Carpoz, o noso Kasparov. Benvido, Enrique. Un exemplo para todos e para todas, e un orgullo. ¿Qué tal, Enrique? ¿Cómo estamos? Bien, bien. Encantado de conocerte. Que tal? Ti que eres máis de Karpov ou de Kasparov? Ni de uno, ni de dos. De ninguno son. Oye, Enrique, yo sabía, yo siempre dije que eran unos mataos. Muy sobrevalorado el tema de ellos, ¿eh? Sí. Son os 3 eventos nominados. ¿Quién crees que va a ganar o mellor evento, Torneanos de torneo de tenis San Ramón. Este ano vai ser a edición número 30. Y aquí está Paulino que se parece moito a Andrea Gassi. ¿Qué tal, Paulino? Qué complicado manter 30 anos un torneo de tenis, Sí, moi complicado. Gracias a todas as persoas que pasaron polo club desde que se fundou de 1990. E bueno, este premio vai dedicado a esas persoas que traballaron no club e os que seguimos traballando nel. ¿Qué empezastes? En terra batida ya estades xa sobre superficie de herba, non? Bueno, terra batida nada, os piste de Wii. Bueno, Pois moitas felicidades. vale, gracias. Paulino, presidente do Club de Tenis Vilalbés. Olivia Luque, do equipo Movimento de Danza. Laura González, a súa compañeira. Yoga Conquista, Nicolás Ares. O premio para Olivia Luque, do Club de Movimento de Danza. Hola, Olivia, ¿qué tal? Ben. Jo, qué sorpresa, ¿no? Sí, ¿Por qué a danza, Olivia? ¿Gustache bailar? sí, ¿Gustache danzar? sí. Faz máis deporte? Que la coadanza chega aí, Vale. Mellor danza que matemáticas. Estás moi contenta, que ademais hai un equipazo tremendo, non? Sí, E con que soña, Olivia? con bailar. Con bailar. Estás todo o día bailando? Más o menos. Sales da casa bailando? Sí. Sí. Que sorte tes, sabes? Porque a mí meus fillos, miñas fillas, sempre me din, por favor, papá, no cantes ni bailes. Sí. Eu non aprendi de pequeno. Moitas felicidades, Olivia. Queres decir algo a este empleado público de Vilalba?
gracias por este premio. Gustaría dedicárselo a todo o grupo de danza porque os premios sempre os gañamos en grupo. Moi ben, magnífico. Agrupación San Ramón de Vilalba de Triatlón, a Escola de Movimento de Danza e o Racing Vilalbés, o equipo de fútbol. O Racing Vilalbés acompaña a noso presidente Juan José Vázquez. Sí, porque sabemos, temos os pés na terra e sabemos que unha categoría superior para nós non É unha aliada para o Concello. non só económicamente, sino deportivamente é un reto un pouquiño xa que se sale fora. Pero un día hai que soñar con un ano así. Se debe da coa xente da casa. Por que non se... Queredes vivir un ano en segunda federación ou en primeira? Un ano, co precio de terceira. Sí, bueno, non, é que eso temos claro. Si por calquer circunstancia se dera que conseguimos... Si por mala sorte ascendemos, Si por mala sorte ascendemos, vamos baixar a casi con un 90% de posibilidades a temporada seguinte, pero vamos disfrutar, bueno, como que quede campeóns. Iván García Caraza, María Roca e Marta Mancebo. Para María Roca, do Progreso. A xornalista María Roca, do Grupo Progreso, premiada na Casa de Deportes do Futuro Próximo a María. Complicado. Uns Xogos Olímpicos para Vilalba. Pois hai varias candidatas. Por pedir. Contra vice de pedir esta virtud de andar, pero quedamos aí. Xogos Olímpicos Vilalba 2030. Por exemplo. O equipo femenino infantil de triatlón, a Escola de Movimento de Danza, o equipo masculino absoluto de fútbol sala. Por o equipo masculino de fútbol sala que ascendeu a segunda ley. Cuidado aí, Antón Chafarote. Antón Chafarote ten nome non de xogador de fútbol sala, de debuxos animados. Vamos a ver a Antón Chafarote. Antón, Isma, que está pasando? Nada, que estamos facendo unha moi boa temporada. Ao final é traballo realizado por parte de todos, é moi bon. E nada, intentamos seguir facendo mellor as cousas día a día. Esta tarde que pasou? Perdimos na última contra, Algo supemos aquí, chegou algo na última contra. Non, é de broma, perdimos 2-4. 2-4 e había as rapazas gañaron, creo. Vivo equipo femenino, 7-0. Germán Alonso de baloncesto, Simón Lamas de fútbol e Kini do equipo de fútbol sala. E Kini, mellor adestrador, Joaquín Martínez Kini, o técnico do equipo de fútbol sala. Non estarás triste, non, polo que pasou na última semana? Non, para nada. Temos que poñer os pés no suelo. Estamos facendo as cousas moi ben. Somos un equipo recén ascendido e estamos aí arriba pelexando. E ademais, o equipo, creo que tienes o director deportivo, non? Global. Sí, correcto. O equipo ten moitas máis cousas, o equipo femenino, base. Sí, ademais, bueno, eu teño que decir unha cousa, estou super agradecido de levar este premio, pero hai moita xente detrás de todo isto, sobre todo directiva, xogadores, e sí que fago unha mención especial cos adestradores todos, sobre todo os de Vilalba, que sin eles pois isto non sería posible. Millor Paz. El foi un dos fundadores do Santa Vallés. El foi xogador, presidente do primeiro Santa Vallés federado. El foi no todo en Santa Valla, no deporte, e tamén unha persoa volcada, porque no fútbol non hai marcos, co deporte da comarca, con Vilalba e con súa contorna. un home imprescindible. Miro, Miguel Ángel Paz, 20 anos, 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 20 anos
Como presidente do Club Deportivo Santavellas, en primeiro lugar, quero agradecer ao Concello de Villalba a organización desta gala do deporte, dar as gracias a Tello e a Adi como madriño por estar aquí tamén, dar a aos premiados nas distintas categorías. Para quen non coñecía, Miro foi unha persoa moi ligada ao deporte en toda a comunidade. A Xunta Directiva e o Concelleiro de Participación Ciudadá, Eduardo Vidal, o Santavallés, a familia do Santavallés, a familia que ten un anxo no ceo, Miro, un home que fixo de todo no Racing, directivo, empleado, colaborador, delegado de campo, sempre disposto. O seu bigote e a súa forma de ser era un exemplo de bondade, de generosidade, sempre pensando nos demais, deixando a un lado as cuestións individuais, sempre pensando no seu Racing Vilalbés. Este é o aplauso para Ramón Infante, que se nos foi hai poucos meses. E está claro que Simón era o infante, elas son as infantas. O que queres? Dar las gracias a todo el mundo y a la familia del Racing. Mi padre solo pensaba en ir al fútbol. Y a donde iba, ¿a dónde vas? Al Racing. Entonces agradecidas a todos. Gracias, Luz. Gracias, Sandra, familia de Bon. A crueldade arrebatounos hai pouco tempo a un dos maiores exemplos do deporte na historia desta vila, José Manuel Peón Peña, xogador daquel mítico Vilamartín, impulsor de grandes empresas e faenas deportivas, a referencia para moitos vilalbeses, o exemplo na competición e fora da competición. Fora da competición era o embaixador do grupo Os Enemigos, fora da competición era un conversador maravilloso, sabía de todo, de deporte, de cultura, sabía de arquitectura, de astronomía. José Peón foi un superdotado, foi un técnico de deportes de Vilalba e foi un emprendedor para que moito do deporte que hoxe manifestamos e exhibimos nesta gala, o deporte que se veñen exhibindo nas últimas 4 anteriores, teñen o selo dun tipo, polo que me teñen contado, irrepetible: José Manuel Peón. Isto vai por José Peón. Muchas gracias a todos por tanto cariño y tanto apoyo me habéis dado después de perder a mi hijo y a mi marido. Muchas gracias.
pero a mí se me queda o rollo de como non foi este home olímpico. Pois supoño que cousas do deporte, non? A veces se gaña, a veces se perde, pero ainda así non ir aos Xogos Olímpicos non é unha derrota. Nos estamos moi contentos con todo o que se fixo e moi orgulloso de que alguén como Cuba este no noso club e no noso povo. Unha trayectoria espectacular. Para min sí, claro, para min é o medio. Para min tamén, pero creo que un premio o de ir aos Xogos Olímpicos que pensei que iba a ir algún ano. Bueno, estuve aí no 2008 cerca, non? A un combate de ir. Sí, a un asalto nos últimos segundos, sí. Bueno, pois, mándalle unha forte apertada. Muchas gracias. Pois vamos a ver, alcaldesa, quen gaña isto. E o premio é para... Hola María, mayor club, no está mal. Creo que son de 120, que competir es 90. Sí, más o menos. Y que as nenas empezan, bueno, e os nenos que queiran, con 2 anos. Sí, por ahí. O sea que tedes guardería. Sí, sí, sí. Ades a guardería, comenzades a bailar. Sí. E acabo de alucinar co que facedes aí. Sí. Miña nai diría, para levar un golpe. Seguro que hoxe foi en plan low cost, que facedes cousas todavía máis sobrancellas. Sí. A mellor deportista deste ano. El Judito Bao, a gimnasta rítmica. Judito Bao. Un pouquinho. Para este ano? Para este ano seguir competindo co meu grupo e aí estamos. Onde vades competir, que tedes entre cella e cella? Pois o campeonato galego. Bueno, me deixa un momento o trofeo? Sí. A ver, Judith, fainos algo. Así, a voz de pronto, atraco. Magnífico. Sentámonos un ano máis para celebrar a que xa a quinta edición da Gala do Deporte de Vilalba, un acto que ten como objetivo recoñecer os méritos dos deportistas, dos técnicos, das entidades deportivas e de todas as figuras importantes no labor de fomento e promoción do deporte no noso concello. No apartado de recoñecementos non me pode esquecer tampouco dos organizadores do torneo de San Ramón de tenis. Imos a pola edición número 30 neste 2023, o que supón un exemplo de lealdade cara ao deporte desta vila. Permitídeme que amose tamén a miña admiración por José Cuba, referente do deporte, 4 veces preolímpico e con 18 títulos de campeón de España de loita, entre outros infinitos galardóns. Grazas pola súa constancia e por facer que se fale de Vilalba por todo o mundo. Xa vou rematando, dando as grazas á Escola Municipal de Teatro e Escola de Danza polas vosas actuacións durante esta gala e animando a todos os que estades aquí a seguir facendo deporte. Tamén quero facer unha mención ao técnico do Concello de Vilalba de Deportes, a Alex. Moitas grazas polo inmenso traballo que puxo a organización desta gala. Grazas unha vez máis, moita sorte nas competicións nas que participedes neste ano 2023. Boa noite a todos, pero antes de despedir queremos ter un mínimo detalle con Terio, porque de verdad é unha honra tamén terte como presentador desta gala. Moitas gracias, Terio. Hai tiro ao plato en Vilalba? Bueno, estamos rematando, falta simplemente unha foto. Un placer acompañarvos. Eu vos sitios pasalo ben, a rir, a sorrir. Esta gala era moi doada porque esta gala estaba feita con 3 corazóns, co de Miro, co de Mon e co de José Peón, e con un cuarto que era o de Alex, o técnico de deportes. Por iso seguramente é máis que probable que fora do seu grado, pero por ese motivo. Ahora que suban todos os premiados, as nosas autoridades, foto final e despedímonos. Moitísimas gracias, feliz 2023, saúde, traballo, paz e pase o que pase, non deixedes nunca de sorrir.
Boa noite, Vilalba.